Gente, aquí estamos, un nuevo episodio de esta serie de OIGTV, do mes de ciencia contada en galego, onde trasladamos audiovisual as entradas dos artigos máis vistas, máis lidas, máis vistos, máis lidos do meu blog en castelán, no biólogo na cocina, e hoxe, quinta-feira, xoves, unha das entradas, a cuarta, máis importante, non só polos comentarios, polos lectores, polas visitas, polo agradecemento de moitos deles de que deixara por escrito esta entrada, senón pola importancia que ten, porque nela poñemos de manifesto as dúas clases de enfermidades de transmisión alimentaria, moi importantes, porque en algúns casos poden chegar a ser mortais, e que adiqueilles ata tres vídeos de 15 minutos de duración entre os tres, de xeito moi directo, moi resumido, moi claro, os principais consellos para evitalo, que atoparedes na miña canle de Youtube, no Linktree, no Cociñando Conciencia, como SP1, SP2, SP3, medidas para evitar a aparición ou xeración das ETAs. As principais clases de ETAs que podemos atopar, coa que comezou ese fío, ese chíos que resumían esa entrada ou ese artigo, foi coa diferenza entre as dúas clases de ETAs máis importantes que hai, que son as intoxicacións e as tosinfeccións alimentarias. As intoxicacións alimentarias son aquelas ETAs que aparecen ou xorden cando se inxire un alimento no que se produciu unha contaminación cunha certa cantidade suficientemente elevada ou unha concentración determinada de toxinas producidas por un certo tipo de microorganismos que nunhas condicións ambientais determinadas contaminaron ese alimento con esas toxinas e ao inxerir ese alimento esas toxinas no interior do noso organismo dan lugar a toda unha serie de síntomas e de signos característicos e propios destas intoxicacións alimentarias, entre as cales as principais ETAs, as máis coñecidas, son as que atopades aquí nesta imaxe, nesta tarxetiña, tedes o botulismo, que é a causada pola Clostridium botulinum, a máis grave de todas, a máis letal, produce unha parálise letal, que temos que tener en conta cando facemos as conservas caseiras, empregadas sempre a panela de presión para garantir unha mellor conservación e menor risco de aparición da Clostridium botulinum, e tamén cando mercamos latas que presenten algún estén machucadas, presenten algún golpe, alguna alteración física, aboiadas, abombadas, tanto na parte do lateral como no feixe tipo Appert do cocilleiro Nicolás Appert, ao que lle debemos moito para este tipo de feixes case herméticos das latas, que tedes que evitar mercar se se atopan alteradas físicamente, porque eses signos de abombamento ou de aboiamento ou eses golpes ou machucaduras son signos de que está medrando, crecendo nelas o Clostridium botulinum, e podedes ao consumilas sufrir o botulismo e dar lugar a esa parálise letal. Logo temos a intoxicación por Clostridium perfringens, que pertence ao mesmo xénero pero que é outra especie, e que aparece pola inxestión de toxinas producidas por esta bacteria, sobre todo en alimentos como preves ou carnes cociñadas que se almacenan incorrectamente, ou están mal refrigeradas, ou non fixamos ben o recipiente, e aínda que as condicións non sexan as máis favorables, poden aparecer este tipo de bacterias e liberar esas toxinas que logo originan unha serie de síntomas, signos non tan letais como o botulismo, pero importantes. Logo tedes a intoxicación alimentaria que se chama estafiloenterocicose, que é a que se produce por unha mala higiene, malas praxis ou prácticas de higiene por parte dos manipuladores de alimentos cando están a fabricar ou a cociñar o alimento. Eses estafilos son proceder de feridas que poden estar moi pequenas na pele das mans ou de momentos nos que tocamos o cabelo, os ollos ou calcara mucosa, e podemos pasar eses estafilos
Ah, o alimento por las condiciones que medren den lugar a esas toxinas que luego dan lugar a esa intoxicación alimentaria, a esa ETA, ¿no? A todos síntomas, signos asociados. Y por último, te da esa intoxicación por bacterias Enterobacillus que dan lugar, no mayor parte dos casos, a intoxicación, o sea, a máis importante a producir pola enterotoxina cerulidae en produtos ou alimentos, produtos alimenticios moi ricos en amido e tamén en estas ensaladas xa listas para o seu consumo, produtos de gama cuarta, onde ou ben houbo malas prácticas de higiene dos ingredientes principais da ensalada ou hai un manipulador, un traballador da empresa que non ten unhas boas prácticas de fabricación, de manipulación e, sobre todo, de higiene dos alimentos. Para diferenciarlas das toxinfeccións, recordade ou lembrade que as intoxicacións consumemos as toxinas que produciron eses microorganismos que xa medraron, creceron e se desenrolaron ou desenvolveron, desculpade, no alimento, mentras que nas toxinfeccións o que consumimos é o alimento contaminado por ese microorganismo que só se vai a reproducir, a medrar ou a crecer no organismo ou no noso aparato digestivo cando sexa inxerido ese alimento, desencadear toda esa serie de síntomas e de signos que dan lugar ás principais toxinfeccións alimentarias como as que podedes ver aí reflexadas, a máis coñecida, a salmonelose, que aparece cando consumimos alimentos con ovos crus, como por exemplo a xente atrevida que toma a tortilla de patacas de Betanzos, que ten moito ovo cru, ou as maionesas caseiras, ou os tiramisús, que tamén o ovo está cru e que debemos ter moito ollo con o proceso de conservación, refrixeración axeitada, e engadirlle ás maionesas caseiras un pouquiño de vinagre ou unhas pinguiñas de limón para reducir ou disminuir o risco de aparición da salmonelose. E logo temos a anisakiase, outro das toxinfeccións máis coñecidas, que se produce cando consumimos algúns peixes, non todas as especies, que presentan ese parasito, sobre todo a pescada, o atún, ou as anxovas ou os boquerons, que ao consumirse en cru, pois, ese parasito chega ao interior do noso organismo e pode dar lugar a un shock anafiláctico e a unha morte e ser, por tanto, unha enfermidade letal pola reacción alérxica que produce, non? E que para evitalo, recoméndase, se queremos consumir ese alimento en cru, conxelar previamente ese peixe a mínimo 72 horas, é dicir, mínimo 3 días, a menos 20 graus Celsius para eliminar deste xeito o parasito e poder comelo seguro ese pescado ou ese peixe. Logo tedes a toxoplasmose. A toxoplasmose tamén é outra ETA que aparece polo consumo dun parasito presente en carnes crúas, sobre todo a través de friames como chourizo ou presunto ou xamón ou calquera friame onde a carne estea crúa ou estea curada cun pouco de sal e que é de moitísima importancia polas implicacións que ten para as mulleres grávidas ou en período de xestación que deberán de saber se son persoas portadoras deses anticorpos de toxoplasmose antes de comer este tipo de alimentos para non afectarlle ao feto durante o período de xestación. O mesmo, importantísima, a toxinfección da listeriose, que é producida polo xeno da listeria, que ben coñecemos non hai moito tempo, esa alerta alimentaria con a carne contaminada coa listeria, que orixinou moitos problemas importantes tamén para as mulleres grávidas ou en período de xestación, porque tamén pode producir malformacións no feto, alteracións no desenvolvemento dese feto, e que neste caso atoparemos esa listeria fundamentalmente na leite crúa. Por iso, esas mulleres grávidas en período de xestación deberán evitar o consumo de
leite cru o productos lácteos como quesos elaborados con leite crua. O leite cru, disculpade. Tener en cuenta, sobre todo en la industria alimentaria, porque las bacterias más difíciles de controlar a su aparición y de evitar posibles gromos o focos que aparezan nas diferentes industrias alimentarias, é moi complexa. E por último, a campilobacteriose, que é a toxinfección alimentaria que podemos atopar cando consumimos carne de polo fundamentalmente por unha mala manipulación por parte dos traballadores ou os manipuladores de alimento cando cociñan ou fabrican ou cociñan os alimentos. E ata aquí o vídeo por hoxe, onde tratei de resumirvos estas intoxicacións, estas infeccións alimentarias máis importantes, destacando as máis letais e dicindovos que na maior parte dos casos débese a unha mala higiene ou malas prácticas de manipulación e de fabricación por parte dos manipuladores de alimentos. Así que sempre, por favor, traballade con moito ollo, con moito cuidado e, sobre todo, con moita higiene. Ata aquí o vídeo por hoxe, moitas gracias, vémonos no seguinte.